Bueno, ben, moi bo día. Un verdadeiro prazer presentar este acto de presentación, de representación da candidatura do Bloque Nacionalista Galego pola circunscripción provincial de Pontevedra ás eleccións do vindeiro 12 de xullo. As viguesas e os vigueses, xa cando estaban convocadas para o 5 de abril, teñamos infinidade de motivos para acudirmos movilizadas e movilizados ás urnas. As políticas de privatización e de recorte da sanidade pública, a denegación do Instituto que leva moitos anos a demandar e merece o barrio de Navia, o abandono do sector industrial que condena a esta cidade e a esta comarca a unha nova vaga de desemprego e de migración. A todo iso, agora tamén se engade unha xestión nefasta durante a crise do coronavirus, donde na cidade de Vigo padecimos de maneira clara a total e absoluta incomparecencia da Xunta de Galiza. As eleccións do vindeiro 12 de xullo, nestes comicios, o voto das viguesas e dos vigueses, estou certo, pode ser decisivo. E por iso, dende o BNG, facemos un apelo a toda a cidadanía, a toda a veciñanza tamén desta cidade, a entender a importancia que vai ter o seu voto nesa cita electoral. E por iso chamamos a que apoiar o proxecto de cambio galego, de transformación real do país en beneficio das clases populares e traballadoras que representa o BNG que lidera Ana Pontón é a mellor maneira de poñer fin ao abandono que padece Vigo, que padece a principal cidade de Galiza. O vindeiro 12 de xullo, as viguesas e os vigueses imos ter a oportunidade na nosa man de facer de Vigo o motor desa nova Galiza que quere liderar o BNG. Vamos a ter na nosa man facer que Vigo volva a ser o verdadeiro pulmón industrial deste país e que se convirta dunha vez por todas na capital galega do futuro, na capital galega da innovación, da tecnoloxía, das comunicacións. Ese é o compromiso do Bloque e non só é un compromiso a futuro, sino que está avalado co inxente traballo que desenvolveu o Bloque Nacionalista Galego durante todos estes anos e que singularmente desenvolveron o compañeiro Luís Bará e a compañera Monse Prado no Parlamento de Galiza, dando visibilidade ás necesidades, aos dereitos, ás cuestións que merece esta cidade e que, dende logo, vai ter continuidade cun BNG inda máis determinante que vai ser clave de bóveda, que vai ser a pedra de toque dun futuro próspero en beneficio da maioría social. Incorporeime a política no contexto da crise de 2008. Empurrábanos a necesidade de defender dereitos fundamentais como a vivenda, o traballo digno, a sanidade, a educación. Agora, con esta nova crise, hai unha nova xeración que vai incorporarse e que arrastra os mesmos problemas que tiñamos nós, porque non se resolveron, incluso en moitos casos están agravados. E que ademais traen consigo unha nova xenda para o presente con novos retos como a loita contra o cambio climático ou a loita a favor do feminismo. Daquela aprendizaxe do anterior ciclo político sacamos algunhas leccións. De entre elas hai unha que me parece central e que ademais serviu como referencia inmediata para esa xeración nova que se incorpora agora a hora de tomar partido e de tomar conciencia política. Esa aprendizaxe, esa lección é que a soberanía é un principio irrenunciable para que as traballadoras do noso país non cayan no olvido. Que a soberanía é un principio irrenunciable para defender dende o local problemas globais como o cambio climático. Que a soberanía é un principio irrenunciable para que haxa un proxecto transformador. E nos entendemos, e eu entendo que é imprescindible aglutinar no espacio da esquerda soberanista e ese espacio da esquerda soberanista hoxe concéntrase ao redor do Bloque Nacionalista Galego. Porque o Bloque Nacionalista Galego está facendo unha ampliación do espacio, está sumando xente, porque o Bloque Nacionalista Galego ten a capacidade de ter unha organización e unha experiencia para sacar adiante ese proxecto, porque o BNG está concentrado en ter un proxecto alternativo para este país. E porque o BNG, ademais, ten, como digo, esa experiencia, esa capacidade, porque se algo tamén aprendimos neso que se deu en chamar a nova política é que non basta con boas ideas ou con lemas, que é necesario ter unha organización, que é necesario ter unha xente comprometida e capaz. Por iso, para min é un placer poder participar con este equipo de xente comprometida e capaz. Bueno, creo que é momento de sumar e de dar un paso adiante.
E eu tamén quero facer esa aportación, poñer o meu graniño de area, porque creo que temos que buscar outra solución, porque non pode ser que teñamos unha crise sobre outra crise con respostas de recetas neoliberais con recetas neoliberais. Desta volta temos que buscar outras solucións, e as solucións, os pilares fundamentais, teñen que pasar pola esquerda e pola soberanía para unha Galiza nova. Moi bo día. Eu, a verdade, que me sinto moi orgulloso de formar parte desta candidatura do BNG da provincia de Pontevedra, un equipo humano absolutamente extraordinario, formado por persoas traballadoras, comprometidas e honestas, que a nosa máxima aspiración é ser útiles a este país, traballar por este país, sobre todo agora, dar o mellor de nos mesmos como persoas e como organización, como BNG, neste momento histórico, non? Neste momento de grandes dificultades tamén para moitas persoas e para moitos sectores onde temos que dar o mellor de nós mesmos. E por iso imos a unha campaña que queremos que sexa, como vedes, unha campaña segura, unha campaña tamén, a pesar das dificultades, con moita presenza no territorio, con moito diálogo e con explicación das nosas propostas, unha campaña, por suposto, ilusionante e ambiciosa na que temos un gran obxectivo de facer posible un cambio galego, un gran salto adiante, unha transformación en positivo para este país, unha transformación que nos entendemos que ten que estar liderada polo nacionalismo e tamén polo liderado dunha persoa como Ana Pontón, que é a líder, entendemos, que necesita este país neste momento histórico. Un cambio galego é un gran salto adiante que se ten tamén que construir co protagonismo, co impulso e co liderado de Vigo e da súa área metropolitana, onde viven máis de 500 persoas. Un Vigo e unha área metropolitana que teñen que ser un grande motor de impulso e desenvolvemento de innovación do noso país, deixando atrás os personalismos, os localismos e os partidismos. Neste momento histórico, o gran partido, a grande coalición, ten que ser a coalición por Galiza, e iso ten que estar por riba de todas as cousas, e por iso nos defendemos, como leva repetindo Ana Pontón, un grande acordo de país para sair adiante desta situación. É un tempo novo no que Vigo ten que ser protagonista, como decíamos, sobre tres grandes piares. En primeiro lugar, a reactivación da industria, porque sen industria non hai ningún país que teña viabilidade, que teña futuro. En segundo lugar, construindo arredor de Vigo un gran polo tecnolóxico da innovación e da ciencia para poñelo ao servizo do tecido productivo. E, en terceiro lugar, tamén impulsando o Porto de Vigo como un grande motor económico. O BNG, iso queremos decirlo ao pobo galego, decirlo claramente, está preparado para gobernar este país. Temos o aval do traballo feito, do traballo transformador, da política transformadora desenvolvida en moitos concellos, que está á vista de todo o mundo. Temos un proxecto transformador para o país. Temos o liderado, que é o liderado, como dicen, que precisa Galiza neste momento histórico, o liderado inspirador e dinamizador de Ana Pontón. E temos, sobre todo, unha cousa que eu entendo que é fundamental en política. Temos paixón e temos unha enorme confianza no enorme potencial que ten este país e na enorme capacidade que ten o pobo galego. Por iso, nestas eleccións, saímos a gañar, imos a por todas e imos facer un grande traballo para convertir a Ana Pontón na primeira presidenta da historia do noso país, da historia de Galiza. Bueno, pois moi bo día a todos e a todas. Primeiro, moitísimas grazas a todas as persoas da candidatura, que hoxe sei que facedes un esforzo por estar aquí, tamén os medios de comunicación. Eu quería empezar esta intervención recordando unha frase que di que a vida é aquelo que nos pasa mentres facemos plans. E tanto é así que vimos como de repente viña unha declaración dunha pandemia por parte da OMS que poñía patas para arriba todas as nosas vidas e que mudou dunha maneira radical a maneira que temos de relacionarnos
a situación económica do país, as perspectivas tamén das persoas en torno ao seu futuro e que puxo diante dos ollos que hai que darlle solucións a problemas que hoxe son diferentes e que requiren alternativas, desde o cuidado das persoas maiores, o cuidado das persoas dependentes, a conciliación laboral e familiar ou tamén como vai ser a educación, o curso que ven dos nosos fillos e das nosas fillas. E eu quero referirme hoxe a esta cuestión porque a educación e como vai ser o inicio do curso escolar é un feito que lle afecta e que lle preocupa hoxe a miles de familias. E seguramente hoxe un pouquiño máis que onte, despois de ver os medios de comunicación e despois de ver a irresponsabilidade e a improvisación co que o Goberno de Feijóo enfronta unha cuestión tan importante como é o inicio do curso escolar, que é falar da educación dos nosos nenos e das nosas nenas. E o que non se entende é que pola mañá Feijóo pida destinar os fondos de educación a outros fins, sen ademais decirnos a cales, e que pola tarde nos diga que non ten cartos para poder contratar a máis profesores e profesoras, a máis mestres e mestras para o próximo curso escolar, porque son necesarios para que ese curso poda iniciarse con todas as garantías sanitarias da mocidade do noso país. Como se entende que pola mañá Feijóo diga que quere que esos fondos que hai para a educación se destinen a outros fins e que pola tarde nos diga que non ten máis recursos para poder iniciar o curso con garantías sanitarias? Que clase de broma de mal gusto é esta? Desde o BNG o que decimos é que hai que poñer os fondos que sexan necesarios para garantizar que o próximo curso escolar pode reiniciarse con todas as garantías para o alumnado e tamén con todas as garantías para o profesorado. Por lo tanto, o curso escolar ten que iniciarse coas máximas garantías sanitarias e Feijóo non pode decir que non hai cartos despois de ter afirmado que quería destinar os fondos que o Estado prevía para a educación a outros fins, non pode decir que non hai cartos despois de ver 11 anos de recortes no sistema universitario e non pode decir que non hai cartos quen está de brazos cruzados sin reclamar un reparto xusto dos fondos que prevé o Estado ou dos fondos que prevé a Unión Europea. Desde logo, un goberno responsable neste momento estaría traballando e defendendo os intereses das familias galegas. O que estaría facendo é precisamente reclamar un reparto xusto para Galiza desos 16.000 millóns de euros que prevé o Estado, un reparto xusto desos 140.000 millóns de euros que prevé a Unión Europea. Eso, un irresponsable como Alberto Núñez Feijóo está de mans de brazos cruzados, porque é o que neste momento vemos por parte dunha Xunta de Galiza que está instalada na improvisación e na irresponsabilidade nun momento crucial como é este da desescalada. E, efectivamente, para cambiar esa irresponsabilidade e ese pasotismo é polo que estamos hoxe aquí representando a candidatura do BNG pola provincia de Pontevedra e facendo aquí nun acto en Vigo, que seguro que moitos e moitas temos unha situación de déjà vu, aínda que sexa noutro espazo, pero aínda que pasaron 3 meses e cambiaron moitas cousas, hai algo que non cambiou, e non cambiou as ganas que temos desde o BNG de poñer en marcha un cambio real para este país e a convicción de que ese cambio é posible si todas as persoas que estamos disconformes con unha Galiza que vai a menos, cunha Galiza na que nos privatizan a sanidade, cunha Galiza na que nos están recortando no máis importante, o próximo 12 de xullo damos un paso adiante e estamos presentes nas urnas apostando polo cambio galego e o cambio real que significa a candidatura do BNG. E un cambio que tamén ten que chegar a Vigo, un Vigo que leva abandonado durante estes últimos 11 anos da man dun Partido Popular que non ten ningún proxecto, non? E que cando estábamos vendo que hai unha crise industrial sen precedentes, máis grave agora polo COVID-19, a única proposta que tiña era competir con luces e iluminar a Ponte de Rande. Hai que iluminar Vigo, pero con emprego, con actividade económica, con servizos sociais de calidade e cunha sanidade pública de primeira, libre das privatizacións do Partido
Partido Popular. E ese é o compromiso que ten esta candidatura do BNG. O meu compromiso como candidata á presidencia da Xunta é liderar un goberno a favor desta cidade para que Vigo poña en marcha todo o potencial que ten, liderar un goberno que coloque a Vigo no lugar que lle corresponde como un dos motores industriais e tecnolóxicos de Galiza. O cambio galego significa tamén cooperación, significa respeto, significa apoio, sumar enerxía, significa investimentos e un novo papel de Vigo no propio país. Este é o meu compromiso e con ese obxectivo saímos a por todas o próximo 12 de xullo, porque na Galiza e no Vigo post-Covid o cambio galego é máis urxente e necesario que nunca, e ese cambio será imparable se todas as persoas que estamos descontentas, disconformes, se somos inconformistas co que está pasando, nos manifestamos nas urnas en torno á candidatura do BNG. E por iso presentamos unha candidatura que é unha candidatura de excelencia, que conta con persoas moi comprometidas con Galiza e tamén con esta cidade. De feito, nos 5 primeiros postos hai 2 mulleres de Vigo, 2 mulleres como Carmela e Alexandra, que representan as xeracións diferentes, pero que as une un mesmo motivo, e é a defensa dun país mellor, a convicción de que precisamente cando apostamos polo BNG estamos apostando polo futuro, e apostar polo futuro é tamén darlle esperanza a Vigo de que hai outra política posible. E ademais nos acompañan entre esos primeiros postos a persoas que teñen acreditada a súa capacidade e tamén que deron a cara por Vigo ao longo destos últimos 4 anos, como é o caso de Monse Prado, que fixo un intenso traballo en todo o ámbito sanitario, ou do noso magnífico cabeza de lista que é Luís Bará, unha persoa que ven e que ao longo destos últimos 4 anos se pateou a cidade, se pateou a comarca, que levou os temas de Vigo ao Parlamento de Galiza e que é sempre unha garantía non só pola súa capacidade de traballo, sino tamén pola súa honradez, e iso nos tempos que corren ten un valor importantísimo. En todo caso, nós hoxe tamén queremos facer fincapé nalgúnas propostas que temos para esta cidade, para Vigo, onde é importante que Vigo recupere o protagonismo e que Vigo recupere o impulso económico. No Bloque temos claro que o noso país e que Vigo levaba 10 anos de retrocesos, 10 anos perdendo posicións, e que a crise do COVID o que o sitúa en unha posición máis débil. Por iso entendemos que ante unha situación excepcional se requiren medidas excepcionais e abogamos por un gran pacto de país que nos permita enfrentar a recuperación económica e social e que poña no centro que hai que activar a Vigo desde o punto de vista económico, desde o punto de vista industrial e desde o punto de vista da innovación, porque non haberá futuro se non apostamos pola innovación. E Vigo ten todo para poder ser a capital galega da innovación e que sexa un elemento importante dentro dese gran pacto de país. Esta é unha cidade que medrou en paralelo a 2 sectores onde a innovación sempre foi fundamental, como é o sector do automóbil e o sector do naval, e nós queremos darlle un novo impulso a Vigo para que se convirta nese referente da innovación do noso país. É tamén importante ao lado acompañar medidas de reindustrialización de Vigo e de toda a súa área de influencia. Non podemos seguir perdendo pulso e emprego na industria, e dentro deste plan de reindustrialización para nós é importante e fundamental darlle apoio ao sector naval, e nese sentido a nosa proposta de poñer en marcha na próxima legislatura a creación dun centro de reparacións do naval na ría de Vigo. Vigo, como decía antes, non se entendería sin o seu sector da automoción, e tamén creemos que aquí hai que traballar para frear as deslocalizacións que se levan producindo nos últimos anos e darlle impulso a un sector que é estratégico para Galiza e fundamental na economía de Vigo e de toda a súa área metropolitana. E, por último, eu tamén quixera facer fincapé en que ante unha crise sen precedentes, non como é a derivada do coronavirus, temos que facer do emprego unha das nosas prioridades. Hoxe vemos que hai miles de persoas no paro,
miles de persoas nun ERTE, miles de persoas nun ERE e miles de persoas que xa non saben se anotarse no paro porque non ven futuro neste país. Para todas elas temos que poñer en marcha o cambio galego, que tamén significa apostar pola creación de emprego estable e de calidade do noso país e, desde logo, poñer en marcha esta cuestión que é central. Como tampouco non quero contar todas as propostas que temos para Vigo, pero sí me gustaría referirme a unha última cuestión que é central e que é a defensa da sanidade pública. Temos que reverter os recortes e privatizacións que se levan producido na sanidade pública e que tiveron en Vigo o seu campo de probas. Pero tamén en Vigo tivemos a resposta de toda unha cidade e dun sector da sanidade que lle plantou cara a esos recortes e privatizacións do Partido Popular, non? Desde a cidadanía que se manifestou nas rúas, a esos xefes de servizo que dimitiron ante o afogamento que se está producindo na atención primaria e, polo tanto, temos que dar un apoio contundente á sanidade pública. O rescate do Álvaro Cunqueiro ten que ser unha prioridade do próximo goberno e tamén reforzar a atención primaria, que agora mesmo é a punta de lanza na loita contra o COVID-19. E eu xa, antes de finalizar, se me permitides, no día de hoxe, quería facerlle un recoñecemento aos veciños e veciñas, que a poucos kilómetros de aquí, aos alcaldes e alcaldesas que a poucos kilómetros de aquí levan semanas reclamando que se puideran abrir pasos fronteirizos para poder cruzar a fronteira. Nós sempre decimos que con Portugal non temos que ter unha fronteira, temos unha raya que nos une e temos que colaborar. Grazas ao traballo e ao empeño que lle puxeron os alcaldes e alcaldesas, diferentes sectores desa zona, hoxe hai un anuncio que é que a partir do próximo día 15 de xuño se van a abrir, cando menos, algúns pasos fronteirizos. Isto chega despois dun gran esforzo colectivo, despois dun gran traballo nese ámbito que sempre apoiamos desde o BNG, e onde vimos de novo a un Feijóo ausente que non fixo nada, a pesar de que esa decisión provocaba que miles de traballadores e traballadoras tuveran que facer centos de kilómetros para poder acudir ao seu posto de traballo, que non fixo nada a pesar de que esa medida estaba facendo que se fundira máis unha economía que xa estaba en crise e que hoxe se demostra que precisamente hai solución grazas ao traballo e á presión que fixo a cidadanía desos concellos da raya, tamén os seus alcaldes e alcaldesas aos que hoxe queríamos parabenizar desde aquí. E eu, por a miña parte, nada máis e non sei se algunha persoa dos medios de comunicación quere facer algunha pregunta. Temos máis, temos moito máis ánimo e temos moita máis esperanza. Eu sempre digo que as enquisas son un papel que se publica e o que vale é o resultado que deciden os cidadáns co seu voto próximo 12 de xullo. As enquisas din moitas cousas e, en todo caso, eu non me quero quedar coas cifras porque nese baile creo que non vamos a aclarar nada. O que vemos son tendencias. E hai dúas cousas que hoxe están moi claras. A primeira é que hai unha maioría de galegos e galegas que queren un cambio e iso ten que poñerse de manifesto o próximo 12 de xullo. E as tendencias o que nos están dicindo é que hai unha forza política que baixa, que é o Partido Popular, e unha forza de política que sube, que é o Bloque Nacionalista Galego. E canto máis BNG, menos Partido Popular. Se non queremos que o 12 de xullo Feijóo siga nas urnas, o que temos é que poñer en marcha o cambio a través da forza política que está ilusionando neste momento, porque eu que son escéptica coas enquisas, que sei moi ben o que é unha campaña na que derrotemos as enquisas, tamén vos podo decir que o cambio é imparable se o 12 de xullo as persoas que estamos até, a coronilla, de ver como o noso país vai a menos, se estamos nas urnas, se apoiamos a candidatura que representa a ilusión por un cambio real neste país, que é a candidatura do BNG, non só poderemos celebrar que poñemos en marcha un novo ciclo político para o país, sino que podemos facer que o 12 de xullo sella tragante o Partido Popular e a Feijóo, que pensa que nos vai a desmobilizar. Demostremos nas urnas que non nos desmoviliza a todas as persoas que queremos defender unha alternativa diferente
diferente para Galiza e que vamos a pelear polo noso futuro, porque non nos van roubar a esperanza de poñer en marcha o cambio que necesita Galiza. Non sei se hai algunha pregunta máis. Bueno, pois moitísimas gracias a todos e a todas por vir.